Na cidade de Ourense hai unha estatua de bronce rodeada por un bonito xardín con magnolios. Leva máis de 100 anos vendo pasar as nosas xentes. É a primeira estatua dedicada a un persoeiro que se levantou na nosa cidade e representa a un sabio monxe, o Padre Feijóo. Eu son o capitán garrador dos vellos documentos e hoxe vovos levar a coñecer a este importante escritor viaxando ao pasado a través dos testemuños que hai nos antigos libros e documentos que se conservan no Arquivo Histórico Provincial de Ourense. Trasladémonos á casa onde naceu aquel persoeiro, na parroquia de Santa María de Melias. Aínda está en pé no lugar de Casdemiro. Alí naceu, nunha familia fidalga, Benito Jerónimo Feijóo y Montenegro. Desde moi cativo mostrou interese polo estudo, e é posible que aprendera as primeiras letras na vila de Allariz, onde estaban aveciñados os seus pais. Crese que puido continuar a súa formación no Real Colexio do Mosteiro de Santo Estevo de Ribas de Sil, até que aos 14 anos entrou no mosteiro lucense de Samos para tomar hábitos de monxe vieito. A mocidade pasouna indo dun a outro mosteiro, ata que no ano 1709 chegou a Oviedo. Alí no mosteiro San Vicente viviría o resto da súa vida como profesor de teoloxía e catedrático da universidade. Tamén foi membro do Consello de Castela, principal órgano de goberno da monarquía. Foi persoa amable, levou unha vida sinxela, en contacto con notables eruditos europeos, e deixounos escrito un importante legado de sabedoría. As súas obras máis importantes son o Teatro Crítico Universal e as Cartas Eruditas e Curiosas. Nestas obras, o Padre Feijóo procurou corrixir moitos erros comúns, entre eles supersticións que existían na opinión das persoas do seu tempo. Tamén tratou de mostrar como moitos supostos milagres tiñan a súa explicación en causas naturais, e foi un excelente difusor das novidades científicas europeas. O seu saber enciclopédico abrangueu numerosas disciplinas, como as matemáticas, a medicina, a física, a historia, a xeografía, a filosofía, a arte, a astronomía ou a música. Escribiu, por exemplo, sobre as propiedades da luz, sobre as tradicións populares ou sobre o proveito da agricultura. Reflexionou críticamente sobre amplas materias dende a utilidade da lingua grega ata as aparicións de espíritus e vampiros ou contra os artificios dos alquimistas. Sen saír da ortodoxia religiosa, o Padre Feijóo foi un pensador moi avanzado para o seu tempo, e os seus escritos son unha mostra paradigmática do pensamento crítico moderno que naceu coa Ilustración. A súa obra invita a toda persoa a pensar por sí mesma, sen admitir sobre o imperio da razón poder de ningunha autoridade que a contradiga. As ideas do Padre Feijóo non deixaban indiferente a ninguén. Foi obxecto de ataques por parte dos inmobilistas, pero tamén recibiu críticas dos círculos ilustrados que o consideraban pouco riguroso. Entre os seus antagonistas destacou Salvador José Mañer, quen publicou un antiteatro crítico co fin de impugnar moitas das afirmacións do teatro crítico. Non obstante, o monxe de Casdemiro recibiu o apoio doutros eruditos da época, como o Padre Sarmiento, o seu máis fiel e directo colaborador que publicou un libro para defendelo. O Padre Feijóo tamén soubo buscar a protección dos poderosos, e, de feito, conseguiu no ano 1750 que o rei Fernando VI prohibise os ataques ás súas obras. Os seus escritos gozaron de gran éxito na súa vida, en boa medida polo seu estilo ameno e natural, que o converten no pai do ensaio moderno. O Padre Feijóo morreu aos 87 anos de idade en Oviedo, un 26 de setembro de 1764,
tras unha vida lonxeva e cumprida. Pero a súa obra seguiu difundíndose e hai quen estima que acadou a cifra d'1 millón de lectores no século XVIII, o que o convertiría nun superventa da súa época. A súa importancia para a nosa cultura é tan grande que en distintas épocas se lle renderon afectuosos homenaxes. A primeira que se tributou na cidade de Ourense tivo lugar no ano 1876, ao cumprirse os 200 anos do seu nacemento. Naquela data, celebráronse festexos na honra do insigne autor do teatro crítico. Entre eles, houve un certame literario no que participaron escritores de grande talla como Emilia Pardo Bazán ou Concepción Arenal, Manuel Curros Enríquez e Valentín Lamas Carvajal. Daquela quiso erixirse unha estatua á figura do sabio Bieito, mais a falta de presuposto só permitiu poñer a primeira pedra e abrir un concurso de proxectos. 11 anos despois, no ano 1887, a estatua foi finalmente erixida e inaugurada con brillantez e gran concorrencia de público. Foi obra do escultor Juan Soler y Dalmao, con pedestal do arquitecto Zabala e ferrería de Antonio Anta. A traza algo vasta e dura da figura foi criticada por non representar correctamente o modelo físico e espiritual do padre Feijóo. A pesar diso, é unha das estatuas máis queridas para a cidade. Cando pasedes diante da estatua, tende en conta que hoxe como onte, o seu pensamento permanece vivo entre nós. Distintas homenaxes o revitalizaron ao longo do tempo, e na cidade de Ourense hai moitos elementos que recordan a súa figura. Unha rúa, un colexio, un cineclube ou unha librería. Mais o mellor tributo que podemos rendirlle a este gran defensor da razón é lelo e reflexionar sobre as súas sabias ensinanzas. Lembrade que o noso pasado é a esencia de nós mesmos.